Vamos a seguir trabajando, a resposta é que sí. Duas cousas. A primeira, ampliando o programa tamén para os desaloxios por aluguer, que son os que realmente están neste momento producíndose con maior intensidade. E segundo, pedíndolle e propoñéndolle os concellos galegos novos e as diputacións galegas novas todo un conxunto de recursos económicos, de recursos técnicos e de recursos humanos disponibles. De que se trata? De que a Xunta de Galicia e os concellos e as diputacións poñamos axudas económicas, poñamos oportunidades laborais e poñamos vivendas alternativas para os desaloxios tamén en aluguer. Señoría, o noso obxectivo é que ningunha familia se quede sin vivenda como consecuencia dos problemas económicos.